Listo. Bueno, a moción que presentamos... Preguntalle a Xiscoitar e Sofía, sobre todo. Sí, escoitades? Sí. Sí, vale. Ahora sí. Bueno, pois entonces empezamos. Ben, a moción que presentamos, que presenta o Partido Popular neste pleno, é para intentar... Perdonar, que giren la cámara, por favor. Perdón. Ahora. Gracias. Bueno, a moción que presenta o Partido Popular neste pleno é para intentar que se pase un pouco das palabras aos feitos e que se comencen os trámites administrativos para a construción ou ben a ampliación do cemiterio municipal. Creo que estaremos todos de acordo en que o actual cementerio xa non ten esa posibilidade de ampliación, que non hai venta de nichos, que non quedan nichos ali, e que se está creando un problema para a veciñanza do Carballiño. Non é un problema novo, polo que podemos ver na prensa durante este tempo. Xa no ano 2015 o actual alcalde xa nos decía que estaba en negociacións. Ben, penso que despois de 5 anos de estar en negociacións, pois sí, hai que optar por outro camiño, non? Hai que facer un pliego para a contratación, para a adquisición de novos terrenos, e que os veciños que teñan interés en ofertar fincas para ese fin o poidan facer. Cales son as opcións? Claramente, a ampliación ou a construción dun novo cemiterio. Para ampliación, bueno, pois hai terreos que se axustarían, penso que hai unha parcela de uso dotacional de 1000 metros que sería posible. Penso tamén que o resto é suelo rústico que se podería utilizar para a ampliación do cemiterio. Entendo que o plan así autoriza a utilización de suelo rústico, pero, de non ser posible, habría que buscar un novo emplazamento. E para buscar ese novo emplazamento hai que tomar xa decisións no ámbito administrativo, non solamente facer declaracións. Por lo tanto, o que nos estamos propoñendo é que se pase dese obxectivo que me parece que todos temos, é que se redacten unhas bases, que se estude onde se pode utilizar, cales son as características que deben ter os terreos a ofertar, é que se faga ese prego para poder tomar unha decisión. Nada máis na primeira intervención. Sofía. Ben, estamos totalmente de acordo coa necesidade que ten o noso Concello de ampliar o cemiterio, non? Porque neste momento xa non hai máis espazo disponible. A creación dun cemiterio civil é unha petición que ven dende fai moito tempo, creo que por parte de todos e dende o Bloque en particular. Según algúns veciños nos contan, xa existía un cemiterio civil, o mellor, pois sería bo buscar no arquivo municipal onde estaría ubicado, non exactamente. E estamos de acordo en que temos que empezar a traballar, non? O que nos parece é que antes de que, a xente comece a ofertar terreos, que é o primeiro punto da moción, do acordo da moción, pois eu penso que deberíamos saber que cemiterio queremos, como queremos esa ampliación, non? Que tipo de instalacións queremos nesa nova ampliación, si simplemente queremos panteóns e nichos e demais, porque, o Concello do Carballiño xa conta con 2 sanatorios, creo que temos ese servicio cuberto. O que si non conta o Concello do Carballiño con un servizo de crematorio e últimamente, pois cada vez as incineracións son máis. E entón, claro, según as instalacións que necesitemos, teremos que buscar terreos que reúnan esas condicións urbanísticas. Entonces, eu propoño que se cree unha comisión para consensuar nese primeiro paso que modelo de cemiterio civil pois queremos para o Carballiño. É evidente que a ampliación natural pois os terreos colindantes que están ahora mesmo a carón do actual cemiterio, que penso que tamén algúns concelleiros xa estuveron estudando e demais
xusto os terreos que están enfrente, pero claro, fai tanto tempo que agora o mellor pois cambiaron moito as circunstancias. Tamén, bueno, a maiores de atopar propietarios que estén dispostos a vender, tamén é importante saber por canto van a vender, non? Non podemos pagar máis por un nicho que por un piso na Milla de Ouro, por poñer un exemplo, non? E bueno, as bases e a partida económica estaría ben, pero unha vez que teñamos definido e teñamos claro pois que modelo de cemiterio queremos para o Carballiño, para esa ampliación. Na primeira intervención nada máis, grazas. Grazas, Sofía. Adolfo. Gracias, Natalia. Ben, bueno, en primeiro lugar xa comentamos na moción a cuestión máis etimolóxica que outra cousa sobre o concepto de cemiterio civil, non? Os cemiterios civis no seu día foron desenvolvidos ou foron creados en contraposición aos cementerios religiosos, cousa que non se axusta á realidade hoxe en día. Entendo que o que queremos é que haxa un cementerio público, un cementerio municipal, un cementerio que dependa do concello, quede claro de público en todo momento. Se hai algunha intención privatizadora, pois tamén se debería falar e aclarar a cuestión, porque non é o mesmo aprobar unha cousa que aprobar a outra, ou agora aprobar unha cousa e despois facer a outra. Concordo cos compañeiros, isto leva moito tempo enriba da mesa, efectivamente en 2015 xa se falaba, pero é que isto xa foi aprobado. Estamos hoxe traendo unha cuestión a pleno que xa se aprobou o 11 de maio de 2017 a proposta de alternativa veciñal. Bernardo García Daquel aportou unha moción que falaba de laicidade institucional e un dos acordos era a creación dun cemiterio municipal que servira para realmente cubrir a carencia que hai hoxe en día, que empeza a ser acuciante, de espazos para este fin, non? Daquela o alcalde dixera que estaba negociando. Outro día na comisión dixo que non se negociou. Eu creo que é básico deixar claro, por iso que nos explique como están esas negociacións, e aquí hai que deixar claro tamén enriba da mesa, no Plan Xeral de Ordenación Municipal do ano 99 hai unha parcela para ampliación do cementerio actual. O que hai que decidir, hai unha parcela para ampliación. No norte. Sí, a parcela que está pegada, hai unha parcela que quedou reservada para ese fin, no Plan Xeral de Ordenación Municipal do 99, Ricardo. Sí, ademais estaba mirado, coñécense os propietarios, etcétera. É dicir, esa sería a opción lóxica de ampliamento, de ampliación. Outra cousa é que eso non sexa viable, pero, en teoría, o que teria que decidir este Concello alcalde é se expropia ou se merca. E se non se quere facer ou non se pode facer nese terreo que quedou acotado no Plan Xeral para ese fin, hai que definir o porqué. Que xa está, é dicir, nós non estamos en contra da moción do PP en absoluto, pero parece unha opción lóxica primeiro explorar a que no 99 se pensou que era parece máis factible e económica que ampliar cun terreo adxacente ao cementerio actual de Señorín. Coincido tamén, creo que o comentou Sofía, non nos compren máis tanatorios, creo que ese servizo está cuberto, a día de hoxe hai 3 no Carballiño, bueno, un ten dous espazos, e o que si compre efectivamente é poñerlle atención a isto. Nos vamos a esperar a ver como se desenvolve o debate, cales son as explicacións do goberno e os proxectos, porque xa digo, queremos saber se xa se desbota directamente, porque se aproba esta moción xa se desbota esa ampliación hacia esa parcela. E se se falla así, por qué? Non decimos que non o vayamos a aprobar, pero queremos esa información. Gracias. Bueno, eu efectivamente creo que coincidimos todos en que hai unha necesidade... Perdón, eu non escoito. Sí. Escoitas ahora? Sí. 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 Ahora sí. Vale, perdona, tiña algo levantado. Bueno, o que dixemos todos, creo que todos coincidimos en que hai unha falta de nichos e de columbarios, e eu cóstame como alcalde que xa foron varios os veciños que se dirixiron ao Concello amosando o interés por adquirir unha propiedade. Hoxe xa a demanda non é só dos que residen no Concello do Carballiño, sino tamén de xente que ten aquí as súas raíces e pode vivir ao mellor en Vigo, en Santiago, que tamén fan uso del, e tamén de xente que está a vivir no Carballiño e pode estar censada en outros concellos. A realidade é que esa demanda existe. En canto á realidade, hai dúas posibilidades que está o Concello explorando e que están bastante adiantadas. Unha é, na actualidade, como sabedes, o Concello do Carballiño ten unha parcela de 250 metros cuadrados que é o cementerio civil
que se construiu a principios do ano 1900, en concreto no 1904, a instancias de Cesario Tizón, o que ten a rúa, o médico, e o Perfectino Vieitez. Para que vos situedes, ao lado da iglesia, non sei se vos dades conta, ali unha parte do cemiterio que está en terra, ali úsase, bueno, pois cando morrera houbera aquela rapaza que morrera na piscina, que non era brasileña, non tiña tal, enterrouse aí, pero, bueno, o uso que ten é pouco. Entonces, bueno, a idea, eu estou de acordo con Sofía en que deberíamos, eu creo que aí deberían ser columbarios, basicamente o Concello debería apostar polo modelo de ocupar canto menos espazo, e, por outro lado, hai unha parcela que aparece no plan xeral como dotacional para ese uso concreto, que xa se dirixiron ao Concello, pediron xa condicións que teñen que cumplir para levar a cabo, e espero que vaya ao porto. A terceira alternativa, no caso de que algunha destas dúas non saíra, pois sería modificar o plan xeral. A construción en solo rústico, bueno, pois exixe a elaboración do que na lei do solo de febreiro do 19 se recolle como plan especial de infraestructuras e dotacións. Iso é un proceso que nos vai a levar 3 anos, polo menos, máis ou menos, digo, calculando así polo que me din os técnicos, e esa é a realidade. Eu creo que, xa digo, están bastante avanzadas, ou si se pode admitir xa dotar unha partida para, eu xa lle mandei a Sergio que faga as medicións e que teñamos todo preparado, olles, para botarlle un ollo, e non teño ningún problema en sentarnos nunha xunta de portavoces a estudiar o modelo que queremos implementar ali. Eso permitiría, bueno, pois o civil ou o municipal, como lle queirades chamar, é verdade que os conceptos mudaron de principios do 20 a hoxe, porque, pois mesmo no católico a mellor un que sea protestante ou que sea de outra religión, pois tamén faría uso do que lle chamaríamos municipal, ou, bueno, como o nome o de menos. Eu creo que a filosofía é esa. E que eu creo que sea a proposta máis razonable que se me ocurra a mí. Non sei como ve Ricardo, que é o que trae a proposta. Vamos a abrir o micrófono para que non pase o E achégate, senón... Sí. Vamos a ver, non cheguei a entender moi ben. Que nos estás dicindo? Que hai unha solicitude dos propietarios da parcela para construir un cemiterio privado? Viñeron aquí así a ver as condicións e queren o facer. Queren facer eles un cemiterio privado? Según o manifestan eles, sí, na parcela que teñen adquirida. E hai, ao mesmo tempo, unha parcela de 250 metros útiles que xa está dentro do recinto do actual cementerio. Xusto, é o cementerio... O sea, non sería unha ampliación, sería simplemente que hai unha parcela que non é cementerio católico, parroquial. Está en desuso, é aquela parte xa de erva, verdade, vos conta? Sí, bueno. Bueno, sería, olles, non sei como funcionan esas cousas, igual hai que sumar un par de, non sei como vamos, pero que dicir, por eso vos digo que é un tema para estudiar. Eu creo que era unha boa proposta e permitiríanos, olles, pois asegurar a 20 anos ou a 30... Coa parcela? Bueno, os columbarios son do 80 por 80, quer dicir, é outra filosofía. Do que estás falando é do civil. De utilizar o que hai, non da posibilidade de que fagan eles... Sí, eso tamén. Vamos a ver. Ricardo, eu non te escoito. Sí, escoito agora. Perdón, Ricardo. Sí, vamos a ver. Bueno, en canto ao do plan... Sí? En canto do plan, existe unha parcela dotacional que, se non recordo mal, ten 1037 metros, unha cousa por estilo, sobre 1000, que é de uso dotacional. Tamén é verdade que o plan non prevé que esa parcela sea destinada exclusivamente a cemiterio, que é o que estaba dicindo, senón que o que di o plan é que as necesidades de cemiterio están cobertas no Carballiño, estarían cobertas nese ano 99 que se aprobou, non é que este destinado exclusivamente a eso. Por outro lado, a ampliación sobre esa parcela tamén ten problemas. A lei, se non recordo mal, o decreto de 2014 establece un perímetro de protección, se non recordo mal, de 25 metros, que afectaría tamén as parcelas urbanas que están situadas ao norte da... Non te oye Sofía bien. Non me oye Sofía? Centra ben o curso. Pero xa máis cerca... Non oímos nadie. Ahora oese. Pero sí.
Ahora sí. Ahora sí. Vale, O de agora, nada. vale. Ricardo, deixa a cabeza quieta aí xunto ao micro. Xusto. Moi ben, vou tratar de estar Non hai así maneira. estático. Vale, o que estaba No dicindo. mires a nadie. O que estaba dicindo, xa digo que o plan de ordenación si contempla unha parcela dotacional, xa digo, non especificamente para ampliación do cemiterio, non? E máis o plan o que está dicindo é que non había necesidade de ampliación do cemiterio, non? Estaba dicindo Adolfo que xa no 2017 se aprobou, e o alcalde dinos que xa está feito incluso desde o ano 1900. No ano 2004 a proposta do PP tamén se aprobou. Sí, quero dicir que isto é unha cuestión sucesiva. Por eso, cando nos din vamos a facer unha comisión, vamos a facer un estudo, o que estou dicindo é que hai que pasar un pouco das palabras aos feitos. Hai que tomar unha decisión, pero xa. Sobre que necesitas un plan de infraestructuras. Home, eu que vin neste decreto do ano 2014 para facer en terreo rústico, o que exixe é que o plan o contemple. E o plan contempla en suelo rústico, sí. Sí, bueno, espera, farme buscar os datos, pero... Digo que me digo os técnicos. Sí, digoche, no artículo 116.4 do plan fala dos usos de suelo do núcleo rural, establece usos de utilidade pública ou interese social. No artículo 118 fala de construccións e instalacións para fins de interés xeral que tengan que emplazarse no rural. E dentro dos usos, o artículo 65 do plan dice usos e servicios públicos, o número 7 incluye especificamente cemiterios. Aparece excluído na ordenanza número 8, que é que está situado ao norte, por exemplo, aparece usos e servicios públicos excluídos cemiterios. Entón, a previsión do plan cúmplese. Pero, bueno, isto sería unha cuestión que non debería impedirnos facelo en suelo rústico se esa é a necesidade que se pretende. Facer columbarios solos, pois pode ser unha opción. Non civil, non civil. Sí, eu falo sempre, a nosa proposta que quede ben claro, é un cemiterio civil, o sea, eu penso que isto non debería ter demasiada dúbida. Un cemiterio parroquial pode facer a parroquia. A ampliación do cemiterio parroquial con un cemiterio civil sería unha cuestión a negociar coa parroquia. E o que nos están dicindo de un cemiterio privado, pois xa non é cuestión do Concello. Eso non é cuestión do Concello. O sea, se calquera desexa facelo, terás que axustar as previsións do plan e as previsións legais para facelo. Hoxe pódese facer, si, xa fai moitos anos que se pode facer un cemiterio privado. Existen varias fórmulas para facelo. Nós non estamos en contra deso. Pásanos un poquinho como co tema dos tanatorios. Fai 20 anos, 21 anos, no Carballiño non había ningún tanatorio. Quizá naquele momento hubiera sido o máis apropiado que se ampliara o cemiterio e se fora a construcción dun tanatorio. Hoxe está coberta a demanda. Non vexo a necesidade de que o Concello do Carballiño gaste cartos para facer competencia a veciños do Carballiño. Con cemiterio privado, bien, se existe unha iniciativa privada, eu non teño ningún problema con eso. O que si penso é que o Concello debería haber tomado a dianteira e a iniciativa é facer un cemiterio público. Os custes para o Concello do Carballiño, pois son moi pequenos. Son moi pequenos por moito que poida costar esa parcela. Por qué? Porque se recupera nun período moi corto de tempo coa construcción. Entonces, penso que non hai problemas para facelo. Como se ten que facer a través de columbarios? O que eu non quero é que nos liemos ora nunha comisión ou nun estudio da forma de facelo. Penso que hai que sacar o prego para a adquisición dos terreos e durante ese mesmo tempo se pode ir estudiando sin ningún tipo de problema que é o que se quere construir. Entendo que coa ampliación que estamos falando de 1000 metros en suelo dotacional arreglamos o problema mellor para 10, 15 ou 20 anos, pero non máis. E non vamos a estar cada 10, 15 ou 20 anos con este tema. Penso que hai que ter un terreo o suficientemente grande para que isto se poida levar a cabo. Entonces, volvo a incidir no que decimos na moción. Hai que pasar das palabras aos feitos e tomar xa unha decisión. A que o grupo de goberno considere máis eficaz ou máis adecuada, pero facer algo.
e non seguir vendo artículos en prensa que podemos ver todos durante anos e anos dicindo o mismo. Acordos municipais, todos os que se queiran traer, 2004, 2017 e o que faga falta. O asunto é facelo dunha vez. E volvo a repetir o que decía nas outras mocións. Hoxe hai cartos. E para facer esa inversión, que sería perfectamente sostible, ademais, están os cartos aí. Pois penso que é o momento. Por iso pedimos no segundo punto que se habilite xa unha partida presupuestaria para poder levar isto a cabo. Se non o facemos ahora, con cargo ao orzamento do 2021, vai quedar isto retrasado por moitos máis anos. Gracias, Ricardo. Sofía. Ben, eu estou de acordo co portavoz do Partido Popular que as cousas hai que agilizalas e isto é unha necesidade, pero penso que por crear unha comisión e definir que modelo queremos non vamos nin retrasar nin adiantar nada, porque eu penso que sería o primeiro paso. Entón, bueno, eu si incluídes na moción, pois eso, primeiro definir o modelo e despois pasar pois os seguintes pasos, porque evidentemente o que queda claro é que non sabemos o que queremos. Todos temos claros que hai, o sea, a ampliación é necesaria, que os sanatorios que temos no Carballiño son máis que suficientes, que hai outras necesidades que non están cubertas como o crematorio e demais, e estamos discutindo de si esta parcela sí, esta parcela non, sin saber o que realmente queremos, porque, repito, según o modelo que vayamos a desenvolver nese cemiterio municipal e civil, pois vamos a necesitar un tipo de terreo ou outro. Entón, o que está claro é que ata o de agora non se fixo, bueno, pois nada que este encamiñado para xa saber hacia onde nos diriximos. E pouco máis que decir, claro. O sea, primeiro temos que saber o que queremos para chegar a algunha parte. Gracias, Sofía. Neste turno. Adolfo. Grazas, alcalde. Bueno, hai unha cousa que está clara, e creo que eso non podemos nin discutilo. Todos os concellos teñen unha serie de servizos obrigatorios que teñen que prestar sí ou sí. Alumeado público, recollida de lixo, limpeza viaria, alcantarillado e cementerio. É dicir, o Concello do Carballiño está obrigado a ofrecer o servizo de cementerio aos seus veciños. Estamos chegando a un punto no que non podemos garantir eso, mellor a un futuro moi próximo. Entonces hai que tomar medidas con urxencia. Eso é o primeiro paso. Claro, que o Concello do Carballiño oferte ese servizo que é obrigatorio non pode depender da iniciativa privada. Eso non é unha posibilidade, é dicir, que os propietarios da parcela estén valorando a posibilidade de construir eles un cemiterio, está moi ben, está no seu dereito, pero poden tardar 6 meses ou 20 anos. Entonces, o Concello non pode depender deso. Claro, a partir de aí ábrense varias vías. Unha é que di que aí, como non coinciden, non sei con cal das dúas versións quedarme, o alcalde di que para facer un cemiterio en solo rústico 3 anos. Mais ou menos. O voceiro do PP di que eso se faría de xeito inmediato. Claro, posicionarnos neste caso non é sinxelo, sin ter os datos e sin realmente poder comprobarnos cal é a realidade, porque as dúas versións non son posibles, eso está claro. Inda hai a posibilidade de expropiar esa parcela, entendo eu, non, señor alcalde? Expropiar esa parcela que xa ten ese uso. Entendo que esa posibilidade é chan dotacional. Sí, bueno, se non la levarán a cabo... Ou inda que, non, se vostede inicia mañá os trámites de expropiación, entendo que eso é perfectamente factible. Ou chegar a un acordo e mercalo. Para ter un cemiterio municipal, insisto no de municipal, que sexa do Concello. O cemiterio ten que ser dos veciños e veciñas do Carballiño, se o Concello do Carballiño quen vai facer a inversión e que non vai pagar. E xa digo, agardo que non se este pensando, unha vez máis, en posibles privatizacións xa de antemán. Eu faríalles unha contraproposta para que quede claro que todos queremos que se faga isto, e aí é o goberno, o señor alcalde, o que ten que determinar. Queda claro que todos queremos que se inicien xa os trámites de verdade para un cementerio. O que ten que poñerlle ao alcalde é un prazo para que el faga as negociacións, por suposto, como alcalde que considere oportuno, cos propietarios, que reúna as informacións necesarias para saber se o que dio o señor Perea é certo, porque abriría outra vía totalmente diferente que a posibilidade de facelo en calquera parcela rústica de xeito máis ou menos inmediato, insisto, a posibilidade de negociación cos propietarios ou a posibilidade de expropiación. Eu creo que son as tres vías que pode haber agora mesmo. E a partir de aí que se fixe un prazo para ter toda esa información e que a partir de aí se tome unha decisión
na que non temos ningún problema en participar, por suposto, se se forma esa comisión de espazo común, pero a quen lle vai corresponder a afrontala dunha maneira ou doutra é o goberno. Entón, que se tome unha decisión, que se fixe un prazo pois ao longo deste ano 2021 e efectivamente que no momento que esa decisión este tomada o compromiso sexa, o segundo punto que dio o Partido Popular, orzamentar para que eses cartos sirvan para comezar de xeito inmediato a obra dese cementerio. Eu non sei se entendeu o que quixen dicir, pero creo que é unha opción lóxica, non? O sea, que se inicien xa os trámites, que se valoren as posibilidades, todas que se plantexaron hoxe aquí de xeito inmediato, sin deitarnos xa na posibilidade de sacar unhas bases, mantendo esa posibilidade aí, pero explorando as outras. Esa é a posibilidade que o plantexamento alternativo que eu lles quería facer. Bueno, eu, Ricardo, isto si queres vémolo con calma, eu digo que os informes que me pasaron que me pasou os servicios técnicos de arquitectura, de acordo? Que según a lei do 19 de febreiro, apartado P, referente a equipamentos, e aí, bueno, ben, describo o procedimento. Despois, hai unha dificultade que non se vos escapa a ninguén, que eu creo que un pouco que di Sofía, non é pedir, na oferta teremos que delimitar que tipo de parcela vale. Porque, claro, olles, nestes plans especiais, esa parcela hai que dotala de electricidade, de accesos, non é o coste só dos nichos, é o coste de todo o procedimento de urbanización. E eu creo que o máis viable e o máis inmediato pois é dignificar ese cemiterio civil que temos, con ese diseño, xa digo, de columbarios e tamén de parte xardinada, dignificaría o que é o cementerio tradicional. Columbarios poden sair 120 ou 130, que son moitos, digo, polo tamaño que teñen, non está, ainda non entrou Sergio en detalle, pero e despois, olles, eu en 3 meses evidentemente comprométome a obter unha resposta da xente que ten esa parcela dotacional, e se non, olles, preguntarlle precios, e eu aprobo nese sentido, se lle parece ben a Ricardo as propostas. Non, querémoslo todos, Ricardo. Sí, digo, o que queremos é que se faga canto antes, pero que se faga. Porque, claro, si vamos a quedar en estudio, pois habrá que tomar a decisión. O civil, xa vos digo, primeiro, non vai ir en orzamentos, é importante, porque non se pode levar en orzamentos que non temos partidas. Ten que ir en remanentes, de acordo? Cando se aproben o uso dos remanentes, é onde ten que ir. Bueno, aparte diría, vanse facer uns orzamentos novos, poderíase crear, pero bueno, igual, é indistinto. Vamos a ver, cando vexades as partidas, o tema é que se faga. As partidas son, baixamos sin terrazas e outros, os ingresos non, e os gastos suben, olles, quero dicir... Se fai vía remanentes, fai. Acordades o ano pasado que Ricardo criticabades que tiñamos só 100.000 euros en inversións, en carreteras, despois porque usamos o remanente, pero son os cartos. Eu podía vos dicir, metémonos en orzamento, e despois non, cando me veño o interventor que as contas non me van a salir. Sí, que sí, pero por eso vos lo digo. Vale, ben, se fai con remanente, esta é unha desas obras necesarias. Eu xa vos digo, o Sergio xa está ca medición, xa está vendo todo o tema que hai de patrimonio, bueno, todos o que habrá que salvar, sanidade. Os outros, os da parcela, xa están pedindo, se consta información en sanidade e en todo onde teñen que ir. E, olles, e outro, sí que temos que definir, Ricardo, moi ben, onde querríamos incluso as parcelas, é que non é dicir, olles, que ofrecer, non? Porque xa sería un concepto de cementerio novo xa de outra maneira, e aí é importante o que di Sofía. Se o que se quere facer é un cemiterio novo, e o Concello ten que tomar esas decisións, e acudir, como decía antes Adolfo, incluso a expropiación. Pero non estou falando deso, o sea, estou falando de elexir entre socios dos terreos que haxa. As características é que sean aceptables para a construcción do cemiterio, e así podes decidir entre as socios que se oferten. A máis rápida e inmediata é a ampliación sobre esa parcela, desde o punto de vista urbanístico. Sí, claro. Está claro. Seguramente incluso económico. O asunto é se económicamente é factible ou non. Esas condicións. Claro, porque... Non, Ricardo? Digo, si estás dicindo que che están pedindo información para construir un cemiterio privado, nesa parcela de 1000 metros, entonces a ampliación sería dun cemiterio privado.
Sí. Bueno, pero tampouco é o que diste. Se temos sanatorios, tampouco vamos a facer un privado e un público. Si non hai ningún problema. Si non hai ningún problema con que alguén queira facelo. Está no seu dereito e tal. Pero, digo, vamos a ver. O Concello... Vamos a ver, estes 3 meses estamos ao pé da letra e, evidentemente, direi, vos, mira, imposible, non lle interesa... Non podemos quedar a expensas de que a iniciativa privada decida, non decida, arranque, non arranque. Claro. Non é o que non pode pasar. Aí hai que tomar decisións. Avanzar ao mesmo tempo, porque creo que si é un servizo que hai que dar, co que é o cementerio civil. Cos 250 metros que... Claro, home, que son a pena. Home, sí, eso, aproveitalos tamén. Eu digo a Sergio que prepare un anteproxecto, botámoslle un ollo e tiramos para diante. Bueno, como queda logo a... Así, Ricardo, nesa línea. Nacho, estás claro que queda? En 3 meses dades unha resposta, vamos. Sí, no, e antes enseño vos xa tan pronto teña Sergio o proxecto do civil, vale? Porque iso é importante, máis que nada porque, quero dicir, despois sabedes que hai un procedimento que polo que vexo en outros concellos non baixa dun ano e medio, que si patrimonio, que si sanidade, que si non sei que... por eso, que despois ainda comenzado... Está bastante simplificado hoxe en día. Non che creas, Ricardo, está, pero... No, digo, está bastante simplificado porque hoxe son os concellos os que dan a licenza solamente coas autorizacións sectoriais. Cambiou bastante. Cambiou bastante. Parece máis sinxelo facelo hoxe que facelo fai uns anos. Millor, sí. Bueno, co cal emplazámonos para finais de abril, entendo. E aprobamos xa, oi, eso, empezar a... E aprobámosla nos termos que falamos, sin comprometerse a pregos ni nada, senón... Vale, perfecto. La votación, por favor. A favor desa... Están todos a favor, sí. Bueno, non sei o bloque. Sí, no, recolles o que pide Sofía. Non, Sofía. Sofía. Sí, digo que, o sea, o que expuxestes, pois pareceme ben. Bien. E a partir de aí vemos. Pasamos logo á moción número 7, moción para integrarse no plan de axudas da Xunta polo COVID. Ten a palabra Ricardo, sí. Sí, bueno, con respecto a esta moción, existía e sigue existindo un plan da Xunta dirixido a hostelería, restaurantes e hotéis para ese sector, que seguía o chamado modelo valenciano, que era a Xunta aportaría o 50% dos cartos para este fin, as diputacións o 30% e os concellos o 20%. Hubo varias reunións entre FEGAMP e Xunta, concretamente este luns e onte pola tarde. Isto foise modificando. Chegouse onte o acordo de que a Xunta de Galicia aportaría 75 millóns de euros para este fin, as diputacións o 1% do seu presupuesto, que sumaría, se non recordo mal, outros 5 ou 9 millóns, a verdade que non o recordo. 8, bueno. Tamén se lle pediría aos concellos que aportaran o 1% do seu presuposto. Ben, sobre isto existe acordo, queda por discutir outra cuestión que para iso se emplazaron para este venres para ter outra nova reunión na que se discutira cal vai ser o sistema de xestión. E a nós o que nos interesa, presentamos esta moción antes destas reunións, o que nos interesa hoxe é que o Concello de Carballiño se defina un pouco sobre esta cuestión. Primeiro, se o Concello de Carballiño estaría disposto a aportar o 1% do seu orzamento do ano 2021 para este fin. E segundo, cal é o sistema de xestión que o Concello de Carballiño propón. Se o Concello de Carballiño está disposto a xestionar esas axudas ou se prefire que sea a Xunta de Galicia quen o faga. Xa digo, nós os acordos que traíamos era que o Concello de Carballiño contribuíra de xeito coordinado e con medidas de contido económico. Segundo, que se comprometera a contribuir a este fondo de creación coa Xunta. Terceiro, que se comprometese a estudar, que isto xa o trouxemos aquí varias veces ao Pleno, as demandas que o sector de hostelería ten feito ás administracións locais no ámbito das súas competencias e que algunhas teñen desbotado públicamente implementar, como era a reducción ou exención de tasas municipais a instalación de terrazas, que xa se fixo a petición do PP, recollida de lixo e auga, que isto poderíase traballar un pouco máis. Outra
solicitou que fixera tamén o Partido Popular, que era a aplicación dos tipos mínimos legais no imposto sobre bens inmuebles, no IBI, bonificación do imposto sobre construcións, instalacións e obras, en relación a licencias de obra que se soliciten a fin de adaptar os locales a medidas de seguridade, e tamén unha bonificación no imposto sobre vehículos necesarios para actividades de comercio e hostelería. Tamén que solicitara ao Goberno Central que unha reducción do IBI turístico ao 4%. Ben, penso que esta moción sigue vixente porque tampouco fala de as cantidades que tería que aportar o Concello de Carballiño nin o modelo de xestión. O que nos gustaría é aproveitar isto para que nos digan esas dúas cousas, se estarían dispostos a entrar nese fondo, por un lado, e segundo, se o Concello de Carballiño pensa que debe xestionar o mismo Concello de Carballiño o fondo que se cree, ou a parte proporcional de fondo que se cree, ou ben prefiere que o faga a Xunta de Galicia. Nada máis, na primeira intervención. Sofía. Sí. Ben, dende o bloque no Parlamento pois reclamamos a posta en marcha pois dun plan de rescate urxente do sector, non? E apoiamos un plan adicional coa participación das tres administracións, a Xunta, as Deputacións e os Concellos. Pensamos que este plan debe ser coordinado e negociado cos Concellos e as Deputacións, no que cada unha das administracións pois aporte o mesmo esforzo orzamentario, non o que plantexa a Xunta. De feito, este fondo de cooperación foi presentado pola Xunta de maneira unilateral e sin diálogo co resto das administracións. Agora estáse pechando, estánse acabando os acordos, pero, bueno, a Xunta actuou por libre. É evidente que a Xunta nestes momentos conta con máis recursos que nunca. Temos uns orzamentos de 11.600 millóns de euros. E esos orzamentos temos que esforzarnos para que cheguen a aqueles sectores que peor o están pasando. Sin dúbida alguna é a hostelería, dentro de todos, un deles é a hostelería, non? Este fondo de cooperación é única e exclusivamente para hostelería e restauración. A postura do bloque, xa se sabe, no Parlamento, nas Deputacións e no Concello, é eso, que cada administración debe aportar pois a mesma porcentaxe. A situación da hostelería todos sabemos cal é moi grave, está pechada, non? E, bueno, ata o de agora, pois as medidas publicitadas pola Xunta pois foron sendo parches e chegan tarde, como as do Concello do Carballiño, máis ou menos. E entón, porque todo eso podémolo ver pois no peche de moitos establecimentos e nas protestas do sector, que aí está, podeo ver todo aquel que queira. Este plan de cooperación, a ver, non canaliza de forma inmediata pois as axudas que reclaman os hostaleiros. Por eso, dende o BNG vamos máis alá e reclamamos un plan de rescate con axudas directas. Ese plan de rescate ten que ser extraordinario e urxente e que responda á falta de liquidez abafante do sector. Este plan de rescate debe ter por obxecto compensar ata o 70% da perda de ingresos mensuais o tempo que duren as limitacións da actividade no sector. Eu traía unha transacción no punto 2 da moción polo que expoñía antes. Non é de recibo, non? Que a Xunta pretenda que se aporte o 50, o 30 ou 20. Si a FEGAM, porque isto saliu sin un acordo que a FEGAM, si a FEGAM adoptou agora este acordo, pois se o sustituídes polo acordo da FEGAM e que as bases sexan consensuadas, o sea, pola FEGAM e a Xunta, bueno, non habería ningún problema. Co punto número 1 estamos totalmente de acordo, non? Despois, no que se refire o punto número 3, no 3.2, penso que, o sea, no 3, penso que as medidas que se lle reclamen o Carballiño, o Concello do Carballiño, porque isto xa veu outras veces a pleno, non só para a hostalería, po comercio, para todos os sectores afectados, o tema do IBI, non? Penso que teñen as mesmas dificultades.
E co punto 4 tamén estamos de acordo. Entonces, pois, o sea, non sei se van a ter en conta a transacción e se non, se cabe a posibilidade de votar por puntos. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Sí, Adolfo. Gracias, alcalde. Gracias, Sofía. Pois aquí estamos a falar dos hostaleiros outra vez. E falta que fai. Hai que falar moito deste sector. Levamos medio pleno dicindo que é un dos fundamentais, xunto co comercio, na economía carballiñesa. E cando falamos así en abstracto, da economía carballiñesa, pois parece que falamos de, bueno, de entes que non teñen forma, pero son persoas, familias que viven dos negocios hostaleiros, dos seus bares, dos seus restaurantes, e que, bueno, se sinten realmente abandonados por todos, porque non están recibindo a proporción de axudas que precisarían para afrontar esta situación cun mínimo de tranquilidade. Ademais, por algunha razón, pois sempre pagan xustos por pecadores, non? Todo o mundo se indigna cando se pecha os hostaleiros, están pechados outra vez. Isto unhas veces parte dun sitio, outras veces parte de outro, a veces é Madrid, a veces é Santiago, pero os hostaleiros voltan a pechar. E hai unha cousa que a min sí me parece especialmente indignante neste caso, porque se pecha igual os hostaleiros que cumplen as medidas escrupulosamente que os que non as cumplen. E ese é un problema que hai no Carballiño e que hai en moitos outros sitios. E seguramente, se tivera máis conta deses que non cumplen, habría menos casos, habría menos complicacións e hoxe poderían estar abertos, polo menos, traballando con certa normalidade. E iso é un debe que teñen todas as administracións e que no Carballiño quero destacar tamén. Insisto, a meirande parte dos hostaleiros cumplen escrupulosamente as medidas dende o principio. Outros non, uns poucos. E por eses poucos seguramente estemos como estamos. Entonces, se por favor se fai unha vixiancia, se premia realmente os que cumplen e se castiga os que non cumplen, as cousas mellorarán. Neste contexto non hai outra posibilidade. Indo a esta proposta do PP, estamos de acordo, por supostísimo, en que se axude. Estamos de acordo en que se axude a hostelería. É certo que aínda non temos claro, porque dende que se presentou a moción a hoxe xa houve cambios. Plantexábase que era o 50-30-20, 50 xunta, 30 deputación, 20 concello, agora xa é o 1% do orzamento de cada administración. Entendo que se está plantexando eso. 75 millóns por parte da Xunta é 1% dos orzamentos da Diputación. É o que está feito neste momento. Os concellos que viña sendo a proposta do PSOE na FEGAM, non? Se non lembro mal. Creo que era a proposta que fixera o presidente da Diputación, Valentín. Para que os concellos, claro, ainda leva tempo, porque non é o mesmo 1% para proponervos un exemplo, para Punxín que ten 2 bares, que se todo vai a unha cesta é injusto, dadevos conta. É que iba a decir, claro, este plantexamento a mí ofréceme algunhas dúbidas no sentido de, claro, o Concello do Carballiño, redondeando o orzamento de 10 millóns, poñería 100.000 euros. Quen garantiza que eso retorne aos hostaleiros do Carballiño? Aquí sí, porque temos hostaleiros. Non, digo se fai, non, claro, pero vai facer as bases a Xunta. Entendo que fará unhas bases a Xunta. Claro, que estamos aprobando cousas que non sabemos. E se a Xunta colle, como decía o alcalde antes, e di, bueno, pero vamos a dar prioridade aos bares do Camiño de Santiago. Non, o problema as bases teñen que ser consensuadas con todas as administracións. O problema que é, se ti pos unha cuota fixa 1%, vai a unha cesta. Sí. E para Punxín, por exemplo, con 2 bares é de un... Bueno, pero está pagando a hostelería de Carballiño. Alcalde, claro, pero é o que estou dicindo, que tampouco teño claro que a propia hostelería do Carballiño non se vai a ver perxudicada con respecto a outras. Vamos a ver, claro. Non sabemos, damos unhas axudas municipais, vostede colle eses 100.000 euros que tería que aportar o Concello do Carballiño e di, estos son para a hostelería do Carballiño. Eso é inamovible. Pero vai... Por eso vos digo que está moi verde. Pero é ao que me refiro, que tendo claro que queremos axudar, eu non me atrevo a decir pa diante con isto, porque non sei se despois se vai voltar en contra da hostelería do Carballiño. A mí só vostede me di ahora, non, eu garantizo que o Concello do Carballiño vai poñer 100.000, e mínimo, esa parte proporcional, máis o que corresponde ás outras administracións venga ao Carballiño. Digo, vale, xa non hai nada que pensar. Se me di, pon 100.000 o Concello, 200.000 a Diputación e 300.000 a Xunta para o Carballiño, xa digo, non hai nada que pensar. Pero eso non o sabemos aínda. Non, pero podoche facer un cálculo, non? Aproximadamente o que se chegaría é cerca dos 100 millóns de euros, 110, dos cuales a Xunta aporta 75. Sí. Porque esa é a proporción entre os orzamentos. Entonces, está claro que a aportación do Concello de Carballiño, que
se multiplica por canto? Por Sí, 80. pero cal vai ser o criterio de reparto, Ricardo? Non, o criterio de reparto o que non pode ser é territorial. É establecimento. Porque vai haber concellos... Igual para todos. Sí. Claro, Igual para todos. para todos os hosteleiros. Vale. Vai haber concellos que non poidan aportar ese 1%. E non existe disposición legal que os pode obligar a semexante cousa. Entonces, haberá concellos que poidan decir non aportamos a ese fondo e, sin embargo, os seus autónomos, os hosteleiros dese concello van recibir igual subvencións. Se se fai desde a Xunta, se se fai desde os concellos, a cousa cambiaría. Bueno, claro, pero eu estou Claro. falando do Carballiño. A mí o que faga o Concello de Punxín... Pois polo Carballiño, con un simple cálculo matemático, si pensas que a Xunta de Galicia aporta aproximadamente o 80%, 70%, 80% do fondo, temos aí os números. O sea, o Concello de Carballiño, hasta ahora, no ano 2020, diu 142.000 euros. A Xunta de Galicia, aos 237 que decías, pasa dos 500.000 no Concello de Carballiño. Sabes? Quero dicir, parece que hai que entender que eso vai beneficiar aos hosteleiros do Carballiño sí ou sí. Claro, Ricardo, a ver, efectivamente, eu fago todos estes planteamentos e preguntas porque non está claro en ningún sitio. É dicir, eu teño que me fiar da túa palabra, lógicamente. No, dos números, vamos. Claro, sí, pero os números, pero que se están barallando. Aquí non está definido como se vai facer os repartos. E agora me dicen vostedes que xa está definido que vai ser por bar e que cada bar vai ter a mesma cantidade de Galicia, entendo eu. Igual que fixeron o bar da Guarda, igual que o bar do Carballiño, que igual que o bar de Santiago. Non vai ser así. Dependerá do número de empleados. Dependerá do número de empleados. Claro, hasta aí. Pero son as bases que decir que dentro dunhos baremos que só fixen eso. Claro. Non vai haber despois criterios subxectivos que prexudiquen ao mellor o Carballiño, porque a ver se vamos agora a botarnos en brazos de, e xa temos experiencia que despois levamos no lombo. Entonces, a ver, insisto, nós non temos ningún problema en apoiar isto e calquera outra medida que se presente como axuda. Pero claro, gustaríanos que cando veñan estas cousas, veñan moi claras. Porque se hoxe votamos a favor e mañá resulta que se desvelan cousas que a día de hoxe non están aquí, temos un problema. E esta moción, de verdade, é unha cousa pola que valdría a pena convocar un pleno extraordinario, se fai falta. Pero unha vez que estuvera clara toda a información por parte da Xunta, que é quen entendo que ten a iniciativa, e da FEGAM, que aí está negociando. Porque sei, ainda hai mañá unha reunión para pechar isto. Ainda hai mañá unha reunión na que se vai pechar e se van a acordar termos e hai flecos. Bueno, nós ímolo aprobar, pois sí, pareceme ben, insisto, todo o que se xa axudar. Tamén quero deixar unha cousa clara. Bueno, dúas me faltan por comentar. Entendo, isto, de alguna maneira, señor alcalde, vai a incidir ou a minorar as outras liñas de axuda que xa temos acordadas? É dicir, como se vai a combinar? Porque isto é só pastelería. Entonces, non sei se se deixa todo igual, que sería desexable, porque todo axuda, ou vostede ten outra idea. Esa é a primeira pregunta importantísima neste tema, a hora de posicionarse. E despois teño unha pregunta tamén que non entendín moi ben, porque vostedes outro día reunironse con representantes dos gimnasios e dixeronlle que se iban meter a través desta liña. É posible, entendo que é só para hostelería. Para 4 cousas, aumentaron nada. Sí, hostelería, ocio nocturno e tal, pero os gimnasios non entran nesta. Chámenos e díganlle, senón, como acordaron con eles, creen unha liña específica municipal ou algo, pero busquenlle solucións. Volven a estar pechados. E vostedes, eu creo que se fan cargo do que é para calquera ter o negocio pechado un día tras outro. Os gastos siguen correndo e a desesperación aumenta, entonces é algo co que non se pode xogar. De acordo, pois agardo a resposta a esa pregunta, sobre todo, como afecta ao resto de axudas. Rematache. Sí, Diego, perdón. Sí. Nada, ben, dicir que nós tamén, obviamente, estamos na liña de que fai falta un empuxón importante en canto ás axudas que teñen que chegar a hostelería, que, sin dúbida, está agora mesmo nunha situación moi crítica. Tamén temos que dicir que agora mesmo, se votáramos esta moción tal como ven, hubiéramos votado que nós teríamos que poñer o 20% ya xunto a 50%. Ahora xa, despois da primeira reunión, xa estamos falando de que a Xunta xa está nun 70%, co cal, por eso, hai que esperar, eu penso que hai que esperar o acordo definitivo, porque senón estamos falando de cousas que poden mudar e que non están nada claras. Hai que dicir que no momento que se fixo a consulta por parte da FEGAM ao alcalde, pois tamén amosou a parte un pouco dos temas que xa están en riba da mesa agora mesmo, pois que entendía que tamén había que sacar outras liñas para outros colectivos, como falamos agora dos gimnasios, ou tamén falamos de axencias de viaxe, etc. Non? E algo no que concordamos tamén as dúas partes era que nese porcentaxe que se ten que poñer,
pois tamén se teña en conta o esforzo económico que levan feito os concellos ata agora, que é un esforzo importantísimo. Por dicir un exemplo, ao mellor no caso do Carballiño, pois ao mellor xa estamos cerca dos 700.000 euros. En que? En gastos do COVID, extraordinarios. Como dicía, agora mesmo existe un preacordo, que é o que estamos a falar, ainda que existen algunhas discrepancias, como falaba Ricardo do tema da xestión, quen as vai executar, quen vai facer as bases, se se vai ter en conta o esforzo realizado, como dicía antes, no eido da loita contra o COVID, ou a que colectivos finalmente vai ir orientado, non? Por eso ainda estamos a expectativa, ainda que a nosa vontade agora mesmo é apoiar o que se acorde nesa reunión. Por eso non podemos falar do que queremos ata que o texto sexa definitivo. Tampouco podemos falar do que se pode mudar as bases nin o que poden variar outras axudas ata que teñamos un texto definitivo, non? Que é o que dicía. Hai un momento podíamos haber votado, se a reunión fora hoxe, de que non estamos dispostos a poñer o 20% e agora xa vamos poñer moitísimo menos do 20% nas axudas, non? Despois de dicir que no punto 3, que fala de ordenanzas fiscais, que xa hai algunhas que xa están aprobadas, pois que agora tampouco é quizáis o momento de falar desto, porque serían para o ano que ven. E despois no punto 4, no respectivo aos ERTES ya baixada do IBE turístico, pois quería comentar un par de cousas. É dicir que o Goberno do Estado xa chegou a un acordo cos axentes sociais para prolongar os ERTES ata o 31 de maio en condicións similares, que é o terceiro gran acordo que se adopta nesta pandemia e que é unha mostra clara de que este Goberno quere proteger aos traballadores e traballadoras e as empresas ata que volvamos á normalidade. Como dixo a ministra, o ADN deste Goberno chamase diálogo social e penso que ese é o camiño a seguir. Por outro lado, nese mesmo contexto de diálogo, o ministro de Inclusión, Seguridade Social e Migracións, José Luís Escrivá, tamén acordou un acordo cas asociacións de autónomos para estender as axudas ata o 31 de maio, simplificando e agilizando o proceso. Deste xeito, a hostelería, cos seus diversos cenaes e o turismo, están incluídos nos sectores denominados ultraprotegidos, que teñen unhas exoneracións do 85% para as empresas de menos de 50 traballadores e 75% para as demais. Esas condicións serán as mesmas tanto para os traballadores en ERTE como para os que se reincorporen ao traballo. Ademais, as empresas que pidan un ERTE de impedimento terán unha exoneración do 100% da aportación empresarial, se ten menos de 50 traballadores, e do 90 se ten máis de 50, ou 50. As de ERTE de limitación tamén terán exoneracións decrecentes, que comenzarán co 100% en febreiro, para as de menos de 50, e o 90% para as de 50 ou máis. E despois, en canto ás axudas directas á hostelería, pois o Goberno do Estado puxo en marcha tamén ata decembro axudas como 880 millóns de euros en prestacións autónomos ou 500 millóns para compensar os salarios do ERTE só en Galicia, que en España son sobre 9.000 millóns. E despois, en canto á proposta de baixar o IBE turístico, hai que destacar tamén que o papel, por exemplo, xa levaba no programa electoral de 2011. E saben o que pasou ao cabo dun ano? Pois que subiu 2 puntos. Nós estamos a favor de baixar os impostos, pero esta moción, este punto, non deixa de ser tamén curioso que propón dar axudas, é dicir, subir gastos e recortar impostos, baixar ingresos. Ademais, o IBE turístico en España está situado na media europea, pero, bueno, tamén temos que indicar que, por exemplo, o presidente da Mesa de Turismo, Juan Molas, pedía baixar ao 7% recentemente no foro del turismo e el COVID como punto para comezar as negociacións, pero, bueno, plantexar xa de forma directa o 4% me parece un pouco, cando menos un pouco ousado. Por lo tanto, nós, esta moción, no sentido que a presenta o Partido Popular, que é de falar de que as axudas teñen que chegar á hostelería e que están pasando un momento malo, que temos que estar unidos, pois estamos de acordo, pero nós non estamos a favor de votar agora mesmo cousas que ainda non sabemos cal vai ser o texto definitivo, nin tampouco de propoñer un 4% unha baixada do 4% do IBI, nin tampouco outras cousas, pois como dicía, que é o tema dos ERTES, que xa está aprobado e acordado en diálogo cos axentes do sector. Ricardo. Sí, se me escoita. Bueno, ahora a min tocaríame ler o que teño tamén aquí das axudas da Xunta. Sí, podemos votar aquí a mañá, vale. Eu falei da proposta. Pero déixeme. Eu que che preguntaba é que pensa o Concello do Carballiño. Eu xa sei que desde aquí, desde o Concello do Carballiño, non podemos chegar e decir, nós facémolo así.
Temos que estar ao acordo da FEGAN coa Xunta. Xo sei. O que che pregunto é que queremos facer aquí. Vos queredes xestionar as axudas aos hostaleiros do Carballiño? Queredes? Despois do éxito que tuvestes? Estades dispostos a aportar os cartos que decida a FEGAN por acordo coa Xunta? Eso non é tan difícil. Eu xa sei que non pode decidir, que é moi precipitado. Decir o que pensades non o é. Decir o que pensades non é. Penso que non, vamos. Se estuvo o alcalde falando coa FEGAN, pois poderíanos decir, mira, eu penso que as debe xestionar a Xunta, ou penso que as debe xestionar o Concello. Penso que podemos chegar a 1%, ou penso que non. Porque claro, é que nós tamén temos necesidade de saber cal é a postura do Concello. E digoche por algo do que comentaba Adolfo, non? Estas axudas están pensadas para hostelería, para turismo, etc. Ben, están pensadas para iso. Non pode servir tampouco de excusa para que o Concello de Carballiño non complemente este plan co que sexa necesario no Carballiño. Non é igual as condicións dun Concello que de outro. Entón, a mellor aquí hai que implementar axudas para o comercio, para o que faga falta. Pero tendes que decir cal é a vosa postura, porque o que non lle podedes decir aos veciños do Carballiño é que estades esperando o que acorde a FEGAN e a Xunta para decir que sí. Que é máis ou menos o que me estabas dicindo. Non. É o que entendín, o sea, estás dicindo temos que ver que acordan. Se non sabemos o acordo, que vamos a... Aquí estamos votando. Eu creo que a pregunta é moi sencilla. Que preferides? Que Que a xestione a Xunta ou xestionar as vos? Vades a aportar os cartos? A eso contestásteme. Penso que estades na vontade de aportalos. Ben, o outro tema da xestión non me contestastes. Eso onde ven a moción? Non o vexo en ningún sitio. No, estaba facendo por fora ahora. É por fora. Vale. Sí, os puntos da moción son os que están aí, sí, evidentemente. E as preguntas que che estou facendo, porque cambiaron as circunstancias, que foi o que dixen ao principio, desde o día que presentamos a moción, pois cambiou, hubo esas reunións. Quero, si pode ser, que nos arregledes, que nos digades que é o que vos pensades, se é que pensades algo. Ben, en canto aos outros puntos, eses puntos están na moción, levámoslo pedindo moito tempo. Non sei, está claro que non é o momento ahora, no mes de xaneiro, para volver modificar. A proposta da baixada do IBI, eu levo dicindo non polo COVID, o ano anterior, para os negocios. E ainda non sei hoxe que é o que pensado sobre iso. Pois é un momento para decir, pois mira, pois sí ou por non. Ou por menos facelo nalgún momento, explicarlle a xente se queredes seguir gravando a hostelería e o comercio xa antes, agora todavía máis. En canto a quen vai dirixido, está claro que se vos adherides a este plan e a Xunta dirixe ao final tamén para o comercio, para locales de ocio nocturno, entendo que está integrado en hostelería, non? Pero para comercio ou para outros sectores, ou os gimnasios, xa non faría falta que o fixerades. Se ao final o acordo solamente é para a hostelería, pois sería dentro do Concello do Carballiño onde se terían que cubrir esas necesidades. Quero dicir, que non vos sirvas de excusa tampouco para despois xa se encarga a Xunta, non? O que me gustaría é eso, que nos explicardes aos veciños do Carballiño cal é a vosa postura, nada máis. Vale. Sofía. Sofía. Ben, sí, a ver. Bueno, isto está así un pouco lioso, non? Porque estamos mezclando un montón de cousas e estamos propoñendo unha votación sin ter un acordo definitivo. É dicir, isto ainda non está pechado, o dos 75 millóns de euros por parte da Xunta. É certo que grazas á presión foron subindo, pero todavía pois non alcanza o 1% que van a poñer o resto das administracións. Nós non vamos ser un obstáculo, evidentemente. O que se trata é de sumar esforzos e de axilizar pois as axudas e todo aquelo que beneficie a todos os afectados. Pero claro, eu penso que deberíamos pois retirar esta moción no senso que unha vez que se chegue, o sea, que se peche o acordo, que quede todo claro,
como van a ser as bases, que realmente, o sea, que vai a ter que aportar o Concello do Carballiño, porque realmente todo o que dependa directamente do Concello do Carballiño, pois depende de nós, pero o resto, pois non. E, hombre, a Xunta tiña autonomía suficiente para sacar as bases, porque, de feito, fixo de forma unilateral, é dicir, agora presenta, non, o sea, que presenta este fondo de cooperación para facer ver que hai unha responsabilidade compartida e que, o sea, as administracións temos que cooperar todas do mesmo xeito e bla, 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 e a Xunta ten un orzamento de 1.600 e concellos e diputacións en torno a 2.800 millóns de euros, caramba, hai unha pequena diferencia, pero xa digo, nós non vamos a ser ningún obstáculo para que isto flúa e para que estas axudas cheguen. O que sí, no Concello do Carballiño, a moción presentala e votala sin saber o que votamos, porque o acordo non está pechado, a reunión hai na mañá e seguirán en negociacións ou verán como se fai, porque, bueno, non se fixo ben desde o principio, que sería, pois, falando con todas as administracións e presentar un acordo conxunto. Entón, eu propoño que eso, ou ben, retirades o punto 2, ou a moción, ou o que consideredes máis oportuno, porque vamos a votar algo que non está pechado. Ao respecto dos demais puntos da moción, bueno, son cousas que xa levamos falado e, bueno, evidentemente que estamos a favor de que se aproben para que sexan beneficiosos para o Carballiño. Pero, bueno, non sei o portavoz do Partido Popular que propón. Nada máis, moitas grazas. Adolfo. Ben, neste caso creo que se comeza a casa polo tellado. Axudas para a hostalería? Sí, ben, imprescindibles. Este plantexamento de traerlas a un pleno sin toda a información, complicado, porque nos pon na tesitura de decir, votamos en contra, e que imos en contra dos hostaleiros. Votamos a favor a cegas, que se cadra acabamos prexudicándos, tamén é un problema. Creo que hai que matizar cousas nesta moción. Isto das mocións así arriscadas, isto evidentemente, a veces que son tan institucionais algúns partidos, isto debería partir dunha negociación Xunta-FEGAM xa feita e despois traerse aquí a adhesión a ese convenio. Ese sería o plantexamento lóxico no que xa saberíamos se de verdade estamos apoiando como queremos os nosos hostaleiros. A día de hoxe intuímolo, estamos seguros, Ricardo, de que a Xunta non ten ningunha mala intención, pero como non sabemos realmente toda, ou non temos toda a información, é máis difícil posicionarse. Indo punto por punto. O punto 1 creo que non ten ningún problema, todos estamos de acordo, non? Que o Concello do Carballiño adírese á demanda e ás queixas do sector e que vai a aportar todo o que poida para axudar. Eso, eu creo que aí non vamos a ter discusión. O punto 2 xa non o podemos votar, tal cal, me refiro, porque agora xa non é ese plantexamento 50-30-20. Entón, eu modificaría por un punto que diga que o Concello do Carballiño comprométese a adherirse ao acordo que asinen Xunta e FEGAM para apoiar a hostelería, porque entendo que na FEGAM o propio alcalde do Carballiño é membro da directiva da FEGAM. A Xunta de Galicia, por outro lado, non van tomar un acordo prexudicial. Se non se chega a un acordo, xa non hai nada ao que adherirse. E se chega a un acordo, entendemos todos que é consensuado. Entón, sin incluir cantidades, nin porcentaxes, nin nada, o Concello do Carballiño que se comprometa a adherirse. Eso sí, quedeime sin saber como vai afectar ao resto de liñas de axudas, que iso é importante. Non podemos minorar o resto de liñas, non podemos xogar despois a confusión. O que non podemos crear, e creo que o temos claro a estas alturas, é unha confusión de axudas por aquí, non esta é da Xunta, non esta do Concello. Ten que quedar moi claro a quen teñen que dirixirse e hai que poñerlo fácil a xente. Hai que poñerlo fácil. De acordo? A liña, o punto 3, Ricardo, sí, dis que non, xa dixeron que non, os impostos, tuvemos un pleno de alegacións das ordenanzas fiscais fai pouco e non aceptaron nada desto, entonces non ten sentido voltarlo a plantear. Eu estou a favor deste punto 3, porque o presentamos en alegacións e de feito así o fixemos, pero non se acordou. Que aquí teño unha dúbida, nesa mesma reunión cos gimnasios dixeronlle que iban quitar a taxa do lixo. Eles foronse convencidos de que vostedes decían que iban quitar a taxa do lixo.
Non sei como van facer, acaba de decir Diego, non, isto xa non o podemos facer porque iso faise no pleno de ordenanzas fiscais, que é en setembro. A do lixo non se cobra cando están para... No local vacío. No, pero ustedes dixeron que iban a quitar a taxa todo o ano. Eles foronse con esa idea. Alcalde, tuveron ustedes unha Cando non reunión. teñen actividade, págase como local pechado. Exactamente. Non é o mismo. Exactamente. Non é que non se Non é pague. que non se pague. Eso é o que efectivamente. temos, exactamente. Vale, pero pois insisto, chámenos e díganlle que non entran nesta liña, que se foron con esa idea, e chámenos e díganlles que non lle poden, ou que entenderon eles mal, porque se foron convencidos de que vostedes lles iban suprimir a taxa do lixo este ano. Eu xa digo, e o punto 4, sí, claro que estamos de acordo, hoy había que reducirlo a máis sectores, peluquería, escultura e demais, pero bueno, estamos de acordo neste plantexamento. Entonces, con esa matización no punto 2, e deixando claro o tema de que non afecta o resto de liñas, nós non temos ningún problema en apoiar esta moción. Nada máis. Simplemente aclarar dúas cousas. E o que digo, Ricardo, é que na moción aparecen puntos que están trasnoitados, quer dicir, no punto 2, digo, podíamos haber, se este pleno fora hai unha semana, ou bueno, hemos votado que nós estábamos de acordo con poñer un 20 e que a Xunta puxeron 50. Están negociando. Condicionar nós as negociacións non creo que sexa bo. É o que me refiro. Tamén fala do SERTE e o SERTE xa é un acordo. Entón, quer dicir, nós non estamos de acordo co primeiro punto, no que propoñedes, pero despois no resto dos puntos non. Por lo tanto, a nosa postura é esa, que dirá o alcalde agora tamén algo, pero quería aclarar isto, vale? Vale. Vamos a ver, Ricardo, nos apoyamos evidentemente... Acerca el micro, bien, para que te oigan. Sí. No, digo que, vamos a ver, esta é unha cuestión na que estamos de acordo na FEGAN todos, o Bloque, o PSOE, o PP. Evidentemente hai matices sobre todo no lado municipal, pola dificultade, é o que vos dicía, o fondo vai ser por negocio, en función dunhas características, número de empleados, bueno, non sei. Por eso hai que sentarse, por eso non vai salir, ou se saldrá o acordo para iniciar a redacción das bases, digo eu. Hoxe, mañá, vamos. Sí, mañá. Por qué? Porque dade vos conta a dificultades. O ser un fondo, se é proporcional 1% do orzamento, olles, é moi injusto que un sitio que non teña bares teña que poñer igual 1%, independientemente de que cada concello ten a súa particularidade económica, algún uso que dicíades, nin o poden poñer. Entonces, eu creo que aquí nós vamos a apoiar este acordo, que nos xestiona, que era unha pregunta directa. Sinceramente, a mí dame igual que nos xestione. O que importa é que chegue canto antes aos cidadáns e que chegue a cuantía maior que poda chegar. Se a Xunta pon o 72, creo que é por cento, as diputacións o 8 e os concellos pomos o resto, o importante é que chegue rápido. Sinceramente non me... É un tema que non me... Así me posicionei na propia FEGAN, que me daba igual que a nos xestionara, como alcalde do Carballiño, de acordo? E basicamente eso, eu creo que nós apoiamos o primeiro punto, Ricardo, se queres, é que os outros, tal como están na moción, sabes que xa... E xa digo, que nos xestiona, eu creo que o importante é que lle chegue canto antes. Un tema que sí, preguntaba Adolfo e que creo que hai que aclarar, é que evidentemente deses 300.000 euros que temos aprobado para as axudas ao sector habrá que desquitar a parte que adiquemos aquí a hostelería e centrar o outro. Non, digo, por falar claro, isto non é a maiores do que xa temos. Mellor que o explique, para que quede claro. Que non hai. Claro. Entonces, Ricardo, se vale eso... Entonces... O punto, non sei se lle vale... O punto 1, estamos de acordo todos. O punto... Pareceme que é así, non? O punto 2, estamos de acordo todos. O punto número 2... É imposible, eu propuxe... En vez de decir a Xunta de Galicia aportará o 50%, é adherirse ao convenio da FEGAMP. Neso estamos de acordo tamén todos. Adherirse ao convenio que firme Xunta e FEGAMP. Que firme Xunta, FEGAMP e Diputación. 50% da Xunta non. Non, a Diputación xa están na FEGAMP. Perdón? Bueno. Sofía, perdón, que non te escoitei. Eu non escoito ben. Dixestedes que o 50% da Xunta. No. Adherirse ao convenio da FEGAMP coa Xunta. Vale. Adherirse ao convenio que asinen. Exista. Como ainda non está asinado, adherirse ao que asinen. Ben, entonces, o punto número 3, deixado, porque xa votastes en contra, bueno, pois seguimos. O punto número 4, vos estabades de acordo, me parece. Sí, nos vale. Ben,
pois simplemente decirlle a Sofía que isto non foi unha cousa da Xunta, senón que foi o mesmo sector turístico o que pide esta intervención coordinada e que desde o Concello de Carballeira, pois, desde o meu punto de vista, tamén ten que mostrar esa voluntad de coordinación coas demais administracións, porque senón, por moito que se queira coordinar un solo, non se dá coordinado con outro, non? Ben, esta é a vosa postura, que ao final, o que decía, non entendes ninguna, dá igual, o que acorden, o que miren. No, é o que me están dicindo. Non vamos a facer batalla deso. No. Así de claro. Ben, pois nada, vamos á votación, entonces. Queda logo claro que acordamos neses termos e queda logo claro que isto vai se minorar das outras axudas, non é a maiores. Aí é. É que as outras axudas, Adolfo, as outras axudas este ano non as hai. Vamos a ver, aí hai. Este ano... Da segunda fase, vostede ten pensado logo quitalo dos 450.000 euros da segunda fase das axudas. Hombre. Pero vamos a ver. O sea, non é unha axuda a maiores aos hostaleiros, é outra axuda. O sea, é a mesma axuda, quero dicir. Eu non chego a aclarar, vamos a ver. No, bueno, eu quero que eso quede claro para que non haxa malentendido. Eso é decisión súa, pode facer a maiores. No, esa é a decisión. Esa é a súa decisión. Vamos a ver, entonces. Una cosa. Punto 1 e 2. Hablar de uno en uno, porque entre que no se le escucha casi nada cuando Sí, intervienen sí, ahí y ahora habláis liámonos todos un a la poco. vez, es imposible para Sí, nosotros bien, que estamos... bien. Vamos a ver, punto 1 e 2, votos a favor. Sí, no está... A ver, No, 1 e 2 non, sí. 1 e 2, co que dixo Ricardo... 3 e 4 en contra. Espera. Punto 1, unanimidad. Igual que está. Sí. Punto 2, con la modificación de adherirse al convenio, unanimidad. Sí. Punto 3, entiendo yo que el PSOE votaba en contra. Sí. Y el 4 igual. Ya está. No, PP... El PP a favor. Sí, no, e nós tamén a favor, o 3 e o 4. No, nós a favor de todo, o único matiz, pero bueno, como non nos pon unha moción... Entón tamén, Sofía, a punto 3, por favor. Non podo poñer. Xa, pero ao E final agora non aproba. gustaría escoitar No. cal é a proposta que eu non escoito nada. Sintetiza aí. Sí, Sofía. Que non escoito nada, que me gustaría saber o que estabades dicindo, porque falaba de todo, Nacho, fala de ti. para saber como vai a quedar esa segunda fase, como vai a quedar, de onde vai a salir a partida para o fondo de cooperación, gustaríame escoitalo. Eso, pois, vou Pero explicar, alcalde. un segundo. No, digo que sae da parte que lle corresponda a hostelería do que xa temos aprobado. Pero non temos aprobado nada. Porque non temos aprobado o orzamento do 21 Anunciado. e a modificación de crédito non entra en vigor coa prórroga do orzamento. Aprobamos como di Adolfo ben, 450.000 euros, 300.000 para axudas e 150.000 para bonos. No ano 20. Para o ano 20. Sí, bueno, pero para o ano 21 ainda temos que aprobar. Cando aprobamos, Ricardo, xa quedou ben claro ali que hasta abril non se podía usar, que foi o que dixen. A conclusión é fácil. A conclusión é que os hostaleiros do Carballiño realmente non lle estamos dando nada. No, nada. Quedan como estaban. Estamos lle dando o acordo que da FEGAN. No, o mismo. Estamos dando o mismo. Eles destos non están sacando nada deste acordo, non? Dirás ti que non sacan nada. No, digo, o Concello do Carballiño vai poñer a mesma cuantía. Aquí vai poñer por un lado, ahora pon por outro. Bueno, vai poñer 300.000 euros. No, quede claro. A ver, alcalde, para que quede claro, nada máis. No, ya que, O pero Concello do Carballiño pon esa cantidad. Pero xa quedou claro que quedamos, o que aprobamos son 300.000 e 150.000 por comerciantes para tarxeta. E iso vai salir dos 300.000. Xa está. Home, claro, é que vamos. Para que vos fagades unha idea. Atende. Pero é falar, espera un segundo, é falar por falar. Se tiveramos que poñer 1%, é que non son nin os 300.000, son 100.000 euros. Por eso vos digo. Que 10 millóns, xa dixen antes, son 100.000. É falar por falar, ainda forraríamos co convenio, daste conta. Pero son 11.000 solo para Si o ves así. E os 300.000 son para todos, Vamos a ver, non sabemos. Cando sepemos o acordo? Non se poden deducir gastos de 1% ao millón. Bueno, entendo que queda a porta aberta para novas iniciativas e novas liñas porque van facer falta, porque realmente, insisto, claro, o Concello de Carballiño hoxe non está aportando máis. Está movendo por outro lado o que xa había, o Concello de Carballiño. Hasta que sea definitivo non se sabe. Claro, bueno, xa, pero... No, bueno, que no acordo... Se diga alcalde que vais a ir de aí... Vamos a ver, no acordo que van discutir mañá, incluso xa que conte, están discutindo os concellos, que conte xa o que levan gastado nese 1%. Claro. Mira ti, por eso cheo como está o acordo. Vale, no, sí que está claro que esto que estamos aprobando está verde. Pero, bueno. Volvemos al punto de... Punto 1, unanimidad. Punto 2, con la modificación, unanimidad. Claro, punto 3... Sofía, si entendió. Sofía, Por favor. escoitas. El qué? Escoitas. Sí, punto 3 a favor. Vale. Punto 4, por favor. A favor. Bien.
Esco también a favor, había entendido antes, ¿no? Todos a favor. Vale. Nos favor todos dos non. cambios. No, digo, todos eles. Nós non. PSDG Nós en contra do 3 e do 4. y ya no había más puntos, ¿no? No.